enviar copia da mesma aos órganos competentes da Administración do Estado e da Comunidade Autónoma en cumprimento do disposto nos artículos 193.5 do Real Decreto Legislativo 2/2004 e 91 do Real Decreto 500/90. Danse ustedes por enterado, ¿no? Lo que hai, isto é dar conta. E que se dice, señor... Esta é o xogo da pandeira rosa. Señor José, isto é dar conta, pode decir usted o que queira, pero isto... Pero podemos falar, digo, usted dará conta e podemos falar, digo. Aquí neste punto non teño por que deixar de falar, pero... Non, usted pode contar, é que é curioso, usted pode contar na prensa o que debe dicindo mentiras e pode contar todo o que queira. A prensa poñerá, como estes días pasados, que, por exemplo, que baixou o remanente negativo, cando aumentou, que baixaron as facturas que teñen sin pagar, cando aumentou, que non suben impostos, cando subiron. Vostede pode poñer eso na prensa, pero aquí non podemos falar disso. Bueno,